Neste derradeiro capítulo adicado á visita que estamos a facer ao Xacemento Arqueolóxico Municipal do Castro de Vigo, imos a falar da sociedade, das crenzas destas comunidades, das comunidades galaicas, das comunidades que protagonizaron a ocupación destes asentamentos, destes castros. Todo o que sabemos, o sabemos fundamentalmente pola arqueoloxía por unha banda e polas fontes clásicas, historiadores, xeógrafos latinos, os conquistadores, que falaron destas comunidades, que falaron destes povos, se ven non como directamente, senón polo que lles contaban sobre estes povos. Importante decir sobre estas fontes clásicas, sobre estas fontes dos conquistadores, é que sempre que collelas con moito cuidado, porque ao fin e ao cabo en moitas ocasións o que están a facer é unha propaganda da propia conquista, e para facer iso pois describen a estes povos como povos salvaxes, povos bárbaros, ignorantes, e que menos mal que chegan os conquistadores para traer a cultura e a civilización, non? Por lo tanto, sempre hai que ter en conta este factor de propaganda dos conquistadores, pero non deixa de ser unha fonte interesante e a ter en conta para poñer en relación cos achalegos arqueolóxicos. Ben, que sabemos, polo tanto, destas comunidades? Pois a nivel económico sabemos, por exemplo, que era unha sociedade económicamente, pois poderíamos decir, de base primaria. Agricultura, gandería, caza, pesca, recolección serían as principais actividades económicas. Sabemos tamén que o comercio foi importante dende moi cedo para estas poboacións, comercios co mundo mediterráneo, co mundo púnico, sobre todo neses castros que están no litoral, neses castros costeiros, onde atopábamos esas referencias, eses elementos de cultura material que nos poñen en relación co mundo fenicio, co mundo cartaxinés, e tamén co comercio co interior, coas terras do interior, coa vertente máis continental. Os contactos coa meseta probablemente tamén foron importantes e introduciron toda unha serie de elementos culturais que se misturaron nestas comunidades galaicas, nesta sociedade galaica da Idade do Ferro, previa á conquista romana. Con respecto ás crenzas, pensamos que teñen unha religión mixta, non? Que é unha especie de mistura entre un animismo onde elementos da natureza como as árbores, as montañas, os ríos, os lagos gañan protagonismo a nivel de divinidade, se lle dota de certos poderes e de certas cualidades típicas dos deuses, e tamén temos un panteón de deuses indígenas, de deuses autóctonos, poderíamos decir, que foron os que coa conquista romana se foron transformando, se foron tamén romanizando, non? Algo que fixeron os romanos moi ben en aqueles lugares que iban incorporando o seu gran imperio foi a de evitar a tensión religiosa un pouco relacionando o seu panteón de deuses propio co panteón dos deuses dos povos que iban conquistando, de tal xeito que lles viñan a decir que eran os mesmos deuses con distinto nome e que, polo tanto, non había por que discutir, non? Polo tema religioso. E así, pouco a pouco, se foron introducindo os deuses romanos, ata tal punto que en moitos castros atopamos aras votivas típicamente romanas, de época romana, onde hai incluso escrito en latín os nomes de deuses tanto do panteón clásico romano como deuses autóctonos, deuses indígenas escritos en latín ou latinizados, non? Por lo tanto, o proceso de romanización tamén foi importante a nivel religioso. Con respecto a se estamos ou non ante unha sociedade xerarquizada, probablemente sí, probablemente existan xerarquías dentro dos castros, e de feito as fontes clásicas nos falan das figuras dos prínceps, non? Algo así como individuos ou familias principais dentro destes asentamentos, dentro destes poboados. Serían xente importante dentro da súa comunidade, ben polo seu rol político ou social ou incluso na súa faceta religiosa, pois tenían unha consideración de xente importante. O que sí que non vemos é moita diferenciación a nivel de construccións, é dicir, non atopamos construccións que podamos decir esta claramente é a casa dun xefe, non? Porque ten moito máis luxo, ten moito máis grande. Non, aparentemente todas son bastante iguais, así que pensamos que probablemente esa diferenciación social viría marcada por outras cousas. Por poñer un exemplo, unha hipótese que se manexa moito é que a diferenciación social, veña marcada polo altura que ocupe a túa casa ou a túa parcela
dela no interior do poboado. Se estás máis alto, cerca da croa, pois seguramente eres das familias fundadoras e, polo tanto, sexas un príncipe, seas alguén principal na túa comunidade. Se estás na parte máis baixa da ladeira do castro, pois seguramente non sexas tan importante. É simplemente unha hipótese, pero podería ser que esa diferenciación social, esa xerarquía dentro dos castros non viñese marcada polas propiedades ou polo grande que sexa a túa casa ou pola cerámica que teñas na túa casa, si por onde está situada a túa casa dentro do interior do asentamento, non? Por lo tanto, si nos falan os xeógrafos e historiadores latinos de xerarquización, pero a nivel arqueolóxico é bastante complicado atopar elementos que nos falen desa xerarquización, desa xerarquía social, desa diferenciación social no mundo, nas comunidades calaicas da Idade do Ferro. Unha pregunta típica dos visitantes deste xacemento e de xacementos de tipo castro por toda Galicia é por que esas ubicacións en altura e por que esas murallas defensivas e esos fosos defensivos ao redor do asentamento. Tradicionalmente, durante moitos anos, se explicaba polos conflictos, pola guerra, porque era unha sociedade moi belicosa, con unha clase guerreira que estaría continuamente en conflicto intercomunitario. Entón, ubicacións en alturas que sexan sinxelas de defender, que permitan controlar o territorio e grandes parapetos e sistemas defensivos para protexer os asentamentos. Mais o certo é que nin no rexistro arqueolóxico nin nas fontes clásicas atopamos tales referencias a unha sociedade especialmente belicosa, especialmente adicada ou enfocada cara a guerra, máis ben todo o contrario, como dicimos, son labregos, son agricultores, gandeiros, cazadores, pescadores, mineiros, nos castros do interior, comerciantes incluso, e non tanto guerreiros. Polo menos o rexistro arqueolóxico e as fontes clásicas nos orientan máis hacia esas outras labores, máis que cara ao conflicto, cara a guerra, que sen dúbida tamén existiría. Sería absurdo negalo, non? Entón, sería necesaria outra hipótesis, outra teoría para explicar tanto o emprazamento en altura destes asentamentos como eses sistemas monumentais de defensas a base de murallas e a base de fosos, non? A día de hoxe pensamos que ten que ver coa apropiación da paisaxe, con facerse presentes na paisaxe, é dicir, marcar a propiedade sobre un determinado territorio ou marcar o control sobre un determinado territorio. O mellor xeito de facelo é situando o teu asentamento na parte máis alta dese territorio e ademais facendo visible o asentamento. E como faz visible? Con murallas monumentais. Canto máis monumentais sexan os teus sistemas de fosos e murallas, pois máis visible será no territorio e calquera que chegue a ese territorio ou os teus veciños van a saber que ti estás controlando unha serie de terras ao redor que son propias da túa comunidade. Polo tanto, pensamos que máis que por un motivo de guerra constante ou de conflito constante, seguramente estes sistemas defensivos e estes emprazamentos en altura dos castros teñen que ver con facerse presentes, coa apropiación da paisaxe, a humanización, en certo modo, desa paisaxe e, sobre todo, xa decimos, que todo o mundo saiba que esas terras que están ao redor dese punto elevado do terreo pois teñen un dono e están controladas, están sendo controladas por unha comunidade de homes e mulleres que viven